Ni máis ni menos. Está clarísimo. Rematou? Sí. Señor Lago Álvarez, sobre a urxencia. Bueno, vexo que non me toca a min solo, e non por eso me alegro, en absoluto. En absoluto, porque se vamos a discutir se é un robo, se é unha moción, se é unha clemencia, ou se é, non sei xa como chamarlle a todo isto, pois non acabaríamos máis. Están ustedes centrados en non admitir ningunha proposta que se poda facer por parte de quen non forma parte do grupo de goberno. É o que hai. É o que hai. A estas alturas sería tan sencillo, disposto en febreiro, con esa manifestación de que se iba a reparar o arranxo da coberta do pabillón Xosé Lago, estou seguro que o van a facer, e que xa está feito o proxecto. Pode que lle doa, ahora mismo di o Partido Popular, en outras ocasións, pois tamén o digo eu, que o diga quen non está gobernando. Pero tamén, os que estamos fora, temos dereito a propoñer unhas e outras. Con todo, para min, isto non é un rogo en absoluto, é unha moción que teña algún defecto na presentación, bueno, perfectamente salvable. Consecuencia, eu, se estou de xenio, me dura 3 minutos nada máis. Vou votar a favor da urxencia. Segundo turno de